Bo día, somos o CEIP Novo Mesoiro e hoxe estamos aquí para contarvos a nosa experiencia no concurso de Cantando coas Mans que organiza a Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galiza. Ten complexos sen sentido, quítame os teus latexos e a tua voz. Dicirvos que a nosa experiencia resultou moi gratificante, tanto para o noso alumnado como para o profesorado. É certo que tivemos que coordinarnos e traballar moito en equipo para facer unha boa presentación, pero todo o noso esforzo obtivo unha mención de honor o curso pasado. Este premio é unha honra inmensa para o noso centro e unha motivación para seguir traballando con máis forza e dedicación nos vindeiros cursos. Ademais, dicir que esta actividade foi moi enriquecedora e positiva, posto que ensinamos ao alumnado outra forma de comunicarse. Animádevos a participar.